foi. Desde o Naranteiro xa volveches hoxe o Puante. Como foi esa volta? Bueno, foi... A ver, si que hubo moitas cousas, poden acabar noutros equipos ou non, eso nunca se sabe, pero, bueno, foi unha decisión que meditada e, bueno, xa dende anos atrás estaban interesados en min. O Ourense Club de Fútbol era un equipo que quería facer ben as cousas e intentar ascender de categoría, e, bueno, tamén por preto da casa, sin ter que desplazarte, porque a Carballiño, ainda que está aí ao lado, pois era unha época que adestrábamos de tarde e noite. Eu comecei tamén a traballar nun centro deportivo e, bueno, facíaseme moi longo. Entonces o cambio foi un pouco complicado ao principio, pero logo, bueno, espectacular, porque, bueno, foi un ano moi bo e, bueno, sobre todo porque eles tiñan moito interés e eu creo que podíamos optar a facer cousas boas e tamén me apetecía.